Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a esta nueva edición de Galicia Opina. Crecer un 7% anual es un dato que muchos sectores empresariales quisieran en estos momentos que corren, en estos tiempos que corren. La disminución del consumo de las familias y la contracción económica general hacen muy difícil que sectores productivos cuyo único mercado o prioritariamente su mercado es España lleguen a estos niveles de crecimiento. Sin embargo, la denominación ternera gallega ha conseguido alcanzar esta cifra en el año 2012 y hoy está con nosotros su presidente para hablar de ello, don Jesús González. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Bienvenido y enhorabuena en primer lugar por esos datos, porque bueno, en estos momentos, en estos tiempos que corren, la verdad es que es casi excepcional. Igual están ustedes y no sé si Inditex, ¿no? Poco más, a lo mejor. Bueno, cada uno un nivel moi distinto. Evidentemente. Sí, a verdade é que en parte é unha satisfacción estes datos de actividade. Eso quere dicir, de alguma maneira, que o consumidor sigue valorando a carne que se produce en Galicia. Hablaremos de ellos en un minutito. Déjeme que le presente primero a mis colaboradores, los periodistas que me acompañan esta noche. Está en primer lugar nuestra colaboradora habitual, periodista, analista política y económica, María Méndez. ¿Qué tal, María? Buenas noches. Estupendamente, buenas noches. En el otro extremo de la mesa, periodista y también analista político, Luis Villamor. ¿Qué tal, Luis? ¿Cómo estás? Hola, buenas noches. Bien. Pepe Castro, también colaborador y periodista habitual de este programa. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Pepe? Buenas noches, bien. Bien. Si le parece, antes de entrar en materia, me gustaría recuperar algunos datos de esa presentación de la memoria anual del 2012 que ustedes hicieron hace 10 días, más o menos, o 2 semanitas. Tenemos ahí ese gráfico con esos datos. La ternera gallega cuenta con más de 7.000 ganaderías en Galicia. 116.000 terneros fueron identificados en el 2012, es decir, recibieron este sello de calidad de ternera gallega. La comercialización subió a las 18.000 toneladas de carne y lo que supuso una facturación de casi 100 millones de euros. Correcto todo esto, ¿no? Estos son un poco los datos de introducción. ¿Cómo se consiguen estas cifras en una situación de crisis generalizada que vivimos? Bueno, vamos a ver, fundamentalmente eu creo que se consiguen por 3 razóns principais. Primeiro, ter un bon produto, e creo que a carne que se produce en Galicia é un produto excelente, que está por encima da media das carnes que se producen en España, que se consumen a nivel estatal. Entonces, como consecuencia deso, eu creo que o primeiro é ter un bon produto. Segundo, ser capaz de trasladarlle ao consumidor as virtudes do produto, o cual moitas veces non é fácil, pero hai que tratar de conseguilo, non? Porque de pouco vale ter un bon produto se despois un non é capaz de dalo a coñecer, informar ao posible cliente e que o cliente o compre. En terceiro lugar, ofrecer garantías, que é un pouco a función principal do Consello Regulador, garantizar o produto mediante un programa intensivo de control que permite non só dicir que temos un bon produto, senón que temos un produto garantizado e que chega ao consumidor respondendo a unhas determinadas normas productivas. A eso precisamente iba con mi segunda. Eso supone un nivel de inspección, me imagino, tremendo, ¿no? ¿Cuál es el volumen de esos controles y de esa inspección para garantizar esa calidad? Bueno, vamos a ver, esa é a función principal do Consello Regulador. Eso é o que se dedica fundamentalmente todo o Consello. No Consello traballan na actualidade 27 personas, das cales 22 son inspectores, veedores, como nos lle chamamos, que fan esa labor de inspección a nivel de campo, nas explotacións, nas industrias tamén, e inclusive nos puntos de venta. O ano pasado, concretamente, se fixeron casi 22.000 inspeccións. Se tomaron aproximadamente 3.000 mostras, se fixeron máis de 5.000 análisis, sea sobre mostras sobre o gando, mostras sobre os alimentos que toma o gando ou tamén mostras sobre a carne resultante. E despois, dentro dun programa novedoso de control que temos, que son as probas de ADN, pois se fixeron 3.337 probas de ADN, que é unha proba que se implantou no Consello Regulador fai aproximadamente 5 anos, para conseguir unha proba moi fiable para garantizar a trazabilidade da carne. O sea, nos permite
contrastar o ADN dunha carne no punto de venta co ADN da carne da canal de onde procede. Digamos que é similar ao que serían as probas de paternidade entre pais e fillos, pero aquí ainda con un maior grado de seguridade, porque estamos comparando ADN da mesma carne en punto de venta con carne en orixe. Entón, xa digo, inspección a todos os niveles, explotacións, industrias e punto de venta, e mostras de produto, análisis físico-químico e probas de ADN. Todo este control, que significa? Que hai trampa? Bueno, todo este control fundamentalmente funciona baixo dúas premisas. Primeiro, o control e todo o programa de seguimento da carne primeiro actúa con un carácter disuasorio, xa de entrada, e segundo, que tamén nos permite, cando hai algunha irregularidade, detectala e actuar contra ela. Hombre, non podemos decir agora que estemos naqueles anos da década dos 90, con todo o problema que houbo das hormonas, finalizadores e todo este tipo de produtos que se utilizaban na produción cárnica. Nin tampouco podemos falar que estemos a comenzos do 2000, cando foi toda a problemática das vacas tolas. Eses episodios, gracias a Dios, foronse superando pouco a pouco, con esforzo en control, non só dos consellos reguladores, tamén das administracións correspondentes, pero, efectivamente, o control busque ser dous obxectivos: detectar o fraude en caso que o haya e, sobre todo, actuar xa como unha medida disuasoria para que nadie sinta a tentación de acudir a prácticas incorrectas para buscar unha maior rendibilidade. Hablábamos al principio de 7.500 ganaderías, de un total de cuántas que hai en Galicia? Bueno, vamos a ver, concretamente en ternera gallega no ano 2012 había 7.654 explotacións inscritas. O total é moi relativo. A mí non me gusta moito falar do total de explotacións, porque moitas veces cando aparecen algunhas cifras estadísticas que falan de 12.000, outras de 15.000, porque non me gusta moito falar deso? Porque hai moitas veces que conceptualmente se chama explotación aquel señor que ten 2 ou 3 vacas. Home, vamos a ver... Pero un porcentaje claro, de que están registradas con respecto a las otras. O porcentaxe das que están registradas en IXP é un porcentaxe mayoritario sobre explotacións donde o gandeiro vive da carne. Eu creo que sobre ese tipo de explotacións podemos estar en torno a un 80% ou incluso máis. Sobre explotacións que realmente vivan da produción cárnica. Se entramos a valorar pequenas explotacións onde os ingresos proveñen dunha pensión ou de outra actividade, onde se teñen tamén algunhas vacas como complemento, estaríamos falando dun porcentaxe menor, pero eu quero falar de explotacións profesionais, explotacións que viven do sector cárnico, e eu creo que en ese ámbito de explotacións estamos por encima do 80%. Bueno, las cifras que dábamos al principio son muy positivas, pero imagino que no será todo un camino de rosas. Non. Quiero decir, tienen ustedes problemas con los costes, por ejemplo, de pienso, imagino que tendrán otros, ¿no? Vamos a ver, o gran problema e a gran preocupación para nós, e de feito creo que na presentación dos datos así o fixemos, é que con ano 2011, donde creceramos por encima do 6%, nun ano 2012, donde se crece un 7%, o sea que estamos falando que nos últimos 2 anos crecemos en números redondos un 12-13%, pois claro, casi poderíamos estar para botar cohetes. En cambio non o estamos por un motivo, porque a actividade da IXP creceu significativamente nestes últimos anos, pero iso non quere dicir que o sector de vacún de carne en Galicia este ganando máis cartos, que a rendibilidade das explotacións hai aumentado, ou que as industrias lles sexa máis fácil comercializar. Non, esa situación non se dá. Efectivamente, temos unha maior actividade, eso quere dicir que o produto ten demanda e ten saída, pero para que a alegría fose plena, por decir de alguma maneira, o sector tiña que tamén beneficiarse desa actividade, e iso non pasa porque a nivel das ganderías o incremento dos custos de produción nos últimos anos, sobre todo nos últimos 2 anos, casi o hai que calificar como abusivo. Hai que pensar que estamos falando de subas nos pensos que se moven en torno a un 25-30%. Hai que pensar que nunha actividade como é a produción de carne, onde o que se está comercializando é un animal cebado, que sí, que moitas explotacións tradicionais aproveita a leite das súas nais, pero que lóxicamente hai que completarlle a alimentación ou con cereais ou con concentrados, pois a alimentación dese xato ten un custo moi significativo no total de gastos. E xa digo, con aumentos do 25-30%,
Eso non se dá trasladado despois no punto de venta ao consumidor final. E moito menos no seguinte problema que temos na actualidade, que é a situación económica na que está a poboación en España, donde tampouco hai alegría a hora de gastar, porque claro, se dices tú, bueno, podemos subir un 10, podemos subir un 20%, moi difícil, moi difícil. Por que? Primeiro, porque a economía da sociedade non o permite, e segundo, porque a carne tamén ten outra problemática, e é que é un sector tremendamente competitivo. Por que? Porque calquera ama de casa, calquer señor cando vai a comprar, pois pode decidir ter carne a hora do xantar ou a hora da cena, pero resulta que ten moitas carnes entre as que escoller, co cual hai un certo equilibrio entre consumos e precios. Entonces, subir a carne de vacún automáticamente desviaría o consumo hacia o porcino ou hacia o polo, ou a inversa, non? Entonces, digamos que as carnes, que hai veces que sucede, lóxicamente, sobre todo cando o bolsillo da xente pois non ten a alegría que debería ter. Entonces, hai que moverse dentro dunhas bandas moi estreitas de precios que, de alguna maneira, fai que se venda, pero non se pode vender ao precio que quere, e a hora de producir tamén hai que gastar máis do que un a mellor desexaría gastar. Como consecuencia, a rendibilidade final disminúe e o sector mantén unhas boas tasas de actividade, pero mantén uns beneficios moi axustados ou no límite do que é ganar ou perder. Bueno, todos nosotros reconocemos inmediatamente cuando vamos a un supermercado el símbolo de ternera gallega, sabemos que estamos comprando una de las mejores carnes del mercado. Ese sentimiento también existe fuera de Galicia, quiero decir, ¿cuál es el porcentaje de comercialización fuera de Galicia? Bueno, vamos a ver, o que me acabas de dicir é unha satisfacción oílo, pero non sempre todos os consumidores ainda non se identifican correctamente. Pois eu pensaba que sí, cada vez máis, que a imagen de marca estaba moi adquirida, non? Cada vez máis. É certo que o Consello Regulador xa estamos agora en 23 anos de actividade, cada vez a comunicación, sea promoción, publicidade, actividades divulgativas van dando a coñecer o nome de ternera gallega e o noso logo, pero ainda así e todo sempre queda un porcentaxe de poboación ao que non dás chegado. Na carne de vacún, ainda hai un hábito moitas veces de comprar a carne, digamos, un pouco a granel. Escoitas moitas veces nunha carnicería, dame un kilo de filetes para freír. A mí me gustaría que houvese unha cultura na compra da carne pois similar a que hai, por exemplo, na compra dun viño, que a xente elixe, non só elixe blanco ou tinto, elixe a denominación, elixe o ano, elixe a bodega, elixe a marca, o sea, digamos que hai un grado de coñecemento moito maior. Tienen ustedes trabajo entonces aí, non? Sí, sí, o sea, de feito, incluso no propio comentario que me facías hai un detalle moi curioso. Hai unha imaxe de marca, efectivamente, pero o Consello Regulador é un paraguas de marcas. O matiz está en que na carne apenas hai marcas despois de empresas. Acaba sendo o Consello Regulador paraguas e marca á vez. Por poñerche un exemplo, en Rías Baixas, o paraguas é Rías Baixas e as marcas son a de cada unha das bodegas que están inscritas. Se falamos de viños do Ribeiro ou de Rioxa ou pasa exactamente igual, ou incluso de queixos, non? En cambio, da carne, o concepto de Consello Regulador e marca casi se confunden, porque o Consello Regulador fai de paraguas e fai de marca para o sector. Tamén pasa eso en outros sectores primarios, como a pesca ou a horticultura, non? Aí vou, que é unha satisfacción estar en ese grau de coñecemento, pero a mí me gustaría xa que houvese unha maior profundización a hora de que tamén non só o Consello Regulador fose marca, senón que as propias industrias que están no Consello Regulador teñan marcas propias, baixo ese paraguas de ternera gallega. E depois, sobre a outra parte que me dicías do que se comercializa fora de Galicia, bueno, ahora mesmo a comercialización está en torno a un 55% fora de Galicia, un 45% aquí. Queda unha exportación simbólica dun 1% para o norte de Portugal, algunha carnicería en Andorra, pero moi simbólico. O grado de coñecemento é maior en Galicia, que iramos ou non, porque hai unha maior concentración de produto. Pero temos zonas de España con un grado de coñecemento da denominación moi significativo, como pode ser toda a zona de Levante, a zona de Cataluña, ciudades que temos unha presencia de carnicerías moi importante, como pode ser, por exemplo, en Zaragoza, en Alicante, en Madrid tamén, aínda que, bueno, Madrid é enorme, non? O sea que, pero, bueno, cada vez estamos chegando a máis sitios,
E ese tamén é un obxectivo, ir chegando a máis sitios e ir aproveitando oportunidades de mercado. Abrimos, si le parece, un turno de preguntas. Pepe, adelante. Señor González, ternera gallega, aparte do que usted acaba de decir, moi ben comunicado, por certo, en moitos ámbitos é conocido por festas gastronómicas, certámenes de degustación e comercialización dun produto que cultivan os gandeiros nas súas granxas, non? Aparte desta comercialización, que outra labor de asesoramento e de axuda fan vostedes cos gandeiros para, digamos, unha mellor explotación das súas granxas e fixar población dentro do rural? Bueno, a pregunta que me fai é unha pregunta importante e amplia, complicada de responder. Vamos a ver, labor de asesoramento. Nós facemos labor de asesoramento en accións puntuales moi ligadas coa actividade do Consello Regulador. Por exemplo, é habitual facer xornadas técnicas cos gandeiros, onde se lle invita a participar. Algúns anos témola feito centralizando nun único sitio, últimamente estámoslo facendo por concellos, naquelas comarcas máis gandeiras, donde lle trasladamos moitas veces información sobre cuestións como reforma da PAC, cuestións como que digamos, a desestacionalizar os partos, o que é programar, digamos, o rebaño para que a produción e os nacementos sean constantes ao longo do ano, porque, bueno, no sector de vacún de carne hai unha certa concentración de partos na primavera, co cual despois hai épocas do ano que temos moita máis saída de carne que outra, e iso ten bastantes dificultades, porque, primeiro, nas etapas en que hai unha concentración para vender, costa máis vendela, co cual os prezos se resinten, ese é o que pasa, por exemplo, nos meses de febreiro, marzo, abril, e despois hai outras épocas en que hai escasez, e iso afecta en que se disparen os precios, pero se non tes produto para atender a demanda, acaban entrando outras carnes, non? Como pasa ao mellor nos meses de verán. Simplemente un matiz, dicir que nós temos meses do ano donde nacen e se inscriben 12.000 terneros, e meses do ano donde nacen e se inscriben 7.000 terneros. O sea, é un desfase tremendo. É un desfase tremendo a hora de comercializar, é un desfase tremendo a hora de negociar ca distribución para ter un mercado estable. Entonces, esa é unha información que trasladamos sempre aos gandeiros e que periódicamente estamos facendo reunións con eles para animalos a que programen os seus partos. Os resultados que conseguimos, escasos, limitados. Non vou aquí contar que estamos conseguindo un gran éxito porque non é certo. O gandeiro ten as súas pautas tradicionales de producir e moitas veces é difícil de sacar da súa rutina, aínda que iso lle poida perxudicar económicamente, porque se está producindo para as épocas de maior produción vaño a pagar peor, e se en cambio producise para as épocas de escasez poderíaño pagar mellor, pero aínda que yo informamos e trasladamos esas ideas, pois non sempre poñen en marcha as medidas oportunas. Despois, a nivel de Consello Regulador, pois faise unha revista do Consello Regulador que se envía a todos os inscritos, temos páxina en Facebook, facemos un newsletter que é semanal, onde todas aquelas noticias do sector pois se lle envían. Isto tamén ten algunha limitación, e que hai gandeiros que non dispoñen ainda de sistemas informáticos, de correo electrónico, e aos que a algún nos costa chegar, tamén é certo. Pero cada vez máis o teñen e todas as semanas lle estás chegando con a información directa. Entonces, digamos que a relación con eles é un pouco en base a novas tecnoloxías, en base a xornadas técnicas e reunións específicas e directas con eles, e, ao mesmo tempo, tamén tratando os nosos veedores cando van ás explotacións de darlle consellos sobre manexo, sobre ao mellor o cruce industrial ou as razas a utilizar, ese tipo de apoio tamén o hai. Cando se dirixen directamente a nós, pode haber a posibilidade dunha visita específica dos técnicos nosos. Tamén teño que dicir que non é moi habitual esta práctica, o sea, máis ben somos nós os que tendemos a ofrecer. E despois, nós, por exemplo, estamos colaborando tamén con eles, por exemplo, na xestión de algún tipo de axudas da PAC. Axudas, hai, por exemplo, unha línea de axudas que me recordo agora,
que é para participar en programas de calidad. É unha axuda dun importe moi baixo. Concretamente, o ano pasado estuvo alrededor de 5 ou 6 euros por tenreiro. Se isto non o Consello Regulador non se encargase da xestión, un gandeiro que ten 10 vacas que pode recibir 50 ou 60 euros, se ten que ir á extensión agraria a solicitar, se ten que ir a despois xustificar, a non sei que, pois ao mellor non as percibiría. Gracias a centralizar a xestión, nós facemos un bloque para todos, con informáticamente, lóxicamente, para titular datos, pois esa axuda o ano pasado recibiron o 93% dos xatos que están en ternera gallega. E significou en torno a 600.000 euros en números redondos para o sector, que, como decía antes, a nivel individual, non é casi nada. Esas son ayudas que vienen da Unión Europea. Hai unha pequena financiación da Comunidade Autónoma, pero maioritariamente da Unión Europea. Entonces, a nivel individual, cando falaba de esos 5 ou 6 euros é moi pouco, pero claro, nós identificamos 100 e algo mil terneros, 116.000. Se casi esos 100.000 ou 100 e pico mil levan axuda, pois estamos falando de 600.000 euros, que son 600.000 euros que quedan no sector. E que de alguma maneira tamén axudan ao gandeiro a que as tasas por estar en ternera gallega lle salgan subvencionadas. Luís. Unha das solucións, digamos, máis recurrentes durante a crise é apelar ás industrias, ás empresas que aumenten as exportacións. Nese sentido, ese 1%, digamos, de terreira galega é un hándicap ou, de outra maneira, é unha virtude. Digo yo porque moitas veces lle teño escoitado en outras intervencións súas, nesta tamén, que hai, digamos, un desacompasamento no número de nacimentos de tenreiros a efectos de mercado. Quero dicirse que a veces se demandan máis e vostedes non dan abasto. E outras veces, pola contra, se cadra hai un exceso. Cal son os umbrais, digamos, de crecemento óptimos, se os teñen conseguido, e que perspectivas teñen de que a terneira galega acabe, digamos, con umbrais de exportación por riba dese 1%, que, se me permite, máis que discreto. Sí, moi discreto. Vamos, eu casi o valoraría casi de insignificante. Vamos a ver, o tema de esos desfases que hai ao longo do ano é un problema serio, moito máis serio moitas veces co que os propios gandeiros inscritos na IXP pensan. Cando temos potencialmente 12.000 canales para comercializar e outros meses 7.000, ese é un desfase enorme, que nós moitas veces establecemos acordos de colaboración con cadenas de supermercados, pero claro, se estableces un acordo de colaboración resulta que dentro de 4 meses as nosas industrias teñen dificultade para suministrar as canais, ese cliente non é só o que te deixe, senón cada máis hasta queda decepcionado, porque se fixo ilusión, senta en ternera gallega, e depois resulta que ten dificultades para adquirir o produto. Ou a mellor, para poderlo adquirir en esos meses, o ten que pagar a un precio que a mellor é difícil de despois defender diante dos seus clientes. Eu sempre digo que un desfase de 1000 canales de un mes a outro non pasa nada. Ahora, cando o desfase de 7 a 12, sí. Coa particularidade de que, ainda vou profundizar un chisco máis, se sumamos 3 meses, se sumamos os nacementos de marzo, abril, maio, estamos falando en torno a 35.000. Ese é o que se está comercializando agora nos meses de febreiro, marzo do ano seguinte, non? Se falamos dos nacementos de setembro, outubro e novembro, estamos falando en torno a 20.000. Pero que factores de corrección hai sobre estes datos que está dando? Os factores de corrección son que os gandeiros, fundamentalmente os gandeiros que teñen xa unhas explotacións dunha certa dimensión, porque son os que tamén máis beneficio lle poden sacar, pois a hora de facer teñan monta natural ou teñan inseminación artificial, que programen e que traten de facer unha inseminación ou unha monta natural do rebaño dunha maneira regular ao longo do ano. Entonces, eu xa sei que non estamos falando aquí de tornillo, non estamos falando de animais vivos, pero hai que tratar de influir un pouco nos ciclos productivos do animal, porque se somos capaces de mover un 10 ou un 15% dos partos, resulta que os 12 se quedan en 10 e os 7 suben a 8.500 ou a 9, e entón estamos nunha situación ideal, que tampouco nos queremos transmitir aos gandeiros que queremos darlle a volta ao sistema productivo, non é cuestión de cambiar as cousas da cabeza para os pés, nin dos pés para a cabeza, é cuestión de programar, e simplemente con que se programase entre un 15 ou un 20%, eso significaría mover 1.500 ou 2.000 nacementos que llos restas a unha época que llos sumas a outra, co cual o ideal para nós sería non ter 12 a 7, senón ter alrededor de 9, 8.500, 9.500, que nos permitise regularizar un pouco a saída ao mercado e establecer pautas de acordos comerciales que se manteñan no tempo. E despois, relacionado co tema da exportación,
Bueno, aquí tamén hai dous matices. Primeiro matiz, ternera gallega significa, en números redondos, o 6% da carne de ternera que se comercializa en España. Nós somos en torno ao 50% da carne con IGP. O sea, carne con denominación de calidad, ternera gallega é o 50% da que se comercializa en España. Somos 10 denominacións en carne, sumamos o mismo que as outras 9. Pero todas as denominacións significan o 12% de carne con denominación de calidad da carne de ternera. Entón, nós somos un 6%, en números redondos. Co cual, que é o que pensa moitas veces as nosas propias industrias? Que se somos o 6% do mercado, hai cantidad de oportunidades de negocio inda dentro do que é España, antes de sentir esa necesidad de sair ao exterior. De todas maneiras, hai industrias grandes que ese tema da exportación lle está preocupando. Desde o Consello Regulador estamos lle animando a que den ese paso. Temos intención este ano de facer xa estudios de mercado sobre todo o mercado europeo, o máis próximo e tamén quizá o de máis poder adquisitivo, países como Alemania, os Países Baixos, que nos podría interesar estudiar. E, de feito, este ano está previsto asistir á Feira de Colonia, en Alemania, cun stand de ternera gallega, no que posiblemente tamén nos acompañen dúas das industrias máis importantes que están no Consello Regulador. Xa se había ido unha vez a Alemania fai uns 15 anos, pero casi se foi un pouco a ver o que se facía por Europa. Non será aquelo do eixo Berlín-Silleda, non? Claro, aquela famosa iniciativa, sí, pero aquela famosa iniciativa foi un primeiro intento de sair fora, pero a filosofía quizá naquele momento era ver o que facían os outros. Agora a filosofía de intentar ir ás feiras internacionais é tratar de ir aí para ver se hai cliente ao que poderlle vender. Daquelas iba case un pouco a mellor a aprender o que estaban facendo outros países no tema das denominacións de calidad, non? Dentro do marco europeo. Agora a idea é máis ir aí, pero ir para abrir mercado, efectivamente. Entonces, este ano está previsto unha feira, quero recordar que no mes de, non sei se a final de setembro ou outubro deste ano, donde estamos inscritos, vamos a ir co ICES, co Instituto Español de Comercio Exterior, e vai ser unha primeira pica en Flandes no que é un pouco as expectativas en Europa. Simplemente comentar que en unha feira que hai importante en España tamén neste sector, como é alimentaria en Barcelona, que estovemos no ano 2012, o número de persoas interesadas no produto do mercado europeo foi excepcional. De feito, algunha das empresas que estaba ali está interesada en ir a Alemania porque eles mesmos quedaron sorprendidos ca cantidad de peticións que había. Despois, lóxicamente, hai que falar de precios, hai que falar de como lle pos o produto alá, o sea, quedan moitas máis cousas por resolver, pero ese interés foi manifesto. María, adelante. Sí, somos expertos en la comunidad autónoma de tener materia prima de primerísima calidad y después de dotarle evidentemente de ese marchamo, de esa marca. Pero sin embargo siempre nos quedamos en las puertas de hacer un segundo proceso que es el transformador o el industrial. ¿No sería necesario también empezar a abordar ya este segundo paso? Ben, este é outro dos capítulos no que se avanzou nos últimos anos moito, pero que ainda hai que avanzar máis. Efectivamente, Galicia ao longo da historia ten unha tradición na produción de carne de vacún impresionante, hai un prestixio dos nosos gandeiros e uns hábitos de produción que nadie os discute, temos unhas condicións climatolóxicas e de produción forraxeira excepcionais, hai unha denominación de calidad que se ganou un nome en España e que está aí para axudar ao sector, pero hai veces que non se lle saca todo o valor engadido. Eso é un problema tamén histórico, porque en Galicia durante moito tempo se venderon canales, medias canales e cuartos, como moito, non? Fai aproximadamente 7-8 anos para cá, o Despece xa empezou a ter unha presencia importante. De feito, agora mesmo hai máis de unhas 23 ou 25 salas de Despece inscritas no Consello Regulador que xa fan pezas. Eso, xa digo, fai 10 anos atrás era simbólico, agora mesmo é mayoritario. Sigue habendo ainda venta tamén en canales e en cuartos, pero xa hai unha comercialización importante de salas de Despece. Queda o terceiro paso, que é o fileteado. Vender xa o que se chama porción cliente, bandexa xa, rematada. Hai industrias que o están facendo e os resultados son bons, pero tiñen que ser de maior dimensión
por un motivo, porque despois ese produto hai que chegar con ele ao mercado, é un produto fresco, ternera gallega non se pode congelar, senón perde a protección como produto de calidad. Entón, como consecuencia deso, a comercialización ten que ser sempre con produto en fresco. O fileteado require unha boa sistemática na distribución para chegar pronto ao punto de venta, porque o tempo de vida do produto é curto, senón o produto empeza a coller un aspecto que moitas veces, ao mellor, hasta provoca unha mellor maduración da carne, pero o aspecto visual para o que é o consumidor non é bo. Entón, eu creo que o problema non está tanto en que a industria non teña capacidade ahora mesmo para facer o fileteado, senón que temos que ser capaces de mellorar os nosos circuitos comerciales. Hai industrias que o están facendo, isto sí que é reciente, dos últimos prácticamente 3 anos hacia acá, pero xa se está traballando en ese campo, e eu aí o único que podo dicir é que efectivamente hai que traballar máis en ese campo para sacarlle máis proveito. E ainda queda un último paso, que ao mellor igual salía despois no debate, que é o tema dos produtos elaborados e semi-elaborados. Se me permiten xa o afronto ahora, xa que estamos nesto da comercialización. Bueno, este é un tema delicado, porque o Consello Regulador, moitas veces a xente nos pregunta por que non pode haber unha hamburguesa de ternera gallega ou unhas albóndigas de ternera gallega. Bueno, ternera gallega é unha denominación de calidade, pero o noso recoñecemento na Unión Europea só é para a certificación de produto en fresco. Non só estamos acreditados para certificar produto en fresco. Pero se pode obtener outro procedimento. Bueno, aí vou. Non é fácil obter recoñecementos en calidad para produtos semi-elaborados, digamos, de consumo frecuente, masivo. Entonces, baixo esa óptica, digamos que aí había unha pequena dificultad. Pero esa dificultad, despois de unha modificación do regulamento que fixemos no ano 2010, onde se negociou con Bruselas a posibilidade de incluir o tema dos semi-elaborados, creo que se sacadou unha solución intermedia que é bastante interesante e eu creo que é favorable para todo o sector. E é que nós non podemos certificar hamburguesas, nin a hamburguesa pode levar a T vermella de ternera gallega, pero sí o etiquetado da hamburguesa pode poñer hamburguesa de ternera gallega en la letra pequena, onde van os componentes, hamburguesa elaborada con carne certificada por a ISP ternera gallega. Co logotipo. Bueno, a da letra pequena moitas veces non se lee, pero o poder integrar no nome do produto o nome da ISP, eso é factible. E de feito xa empeza a haber produtos no mercado con que poñen pois ravioli de ternera gallega, hamburguesas de ternera gallega, carne picada de ternera gallega, empeza a haber aleta rachea de ternera gallega. Entonces, non se utiliza o logo, porque o logo é exclusivo para carne fresca, pero o nome se pode integrar xa na marca, no produto. De hecho, eso está ocurriendo con los productos de conserva del mar, que además es un marchamo enorme de calidad, la procedencia. Efectivamente. Entonces, nós o poder utilizar o nome de ternera gallega na etiqueta do produto, integrado no propio nombre do produto, pois eso eu creo que é unha oportunidade tamén excepcional para que as industrias galegas aposten, digamos, por ese tipo de produtos. E incluso podíamos profundizar máis. Ese tipo de produtos en España teñen un consumo relativamente reducido a día de hoxe, pero en outros países de Centro Europa é moi habitual nas carnicerías ver produtos elaborados e semi-elaborados que ocupan máis espacio de lineal que o propio produto fresco, co cual eu creo que aí está o futuro. Pepe tenía outra pregunta. Unha pregunta doble, pero brevísima. Que cota de mercado teñen en Galicia? É dicir, que cota de mercado ocupa a ternera galega con respecto a outras carnes que se comercializan no país? E segundo, tendo en conta que fixo unha magnífica exposición do produto, da denominación de origen, díganos 2 ou 3 características, 2 ou 3 elementos diferenciais polos cales é mellor consumir ternera galega que consumir outra carne. Bueno, tendo en conta que todas son boas en Galicia, non? Para min é moito máis fácil contestar esta segunda parte que a primeira. Eu creo que nunha carne de ternera gallega, un consumidor que compra ternera gallega, que busca ternera gallega, eu creo que busca a nosa carne fundamentalmente por 3 características, que son terneza, xugosidade e sabor.
Sobre outras carnes que se producen en España, creo que son os matices diferenciais principales. Nos hai que pensar que son xatos que se sacrifican con menos de 10 meses de vida, e iso lle dá á carne esas características de terneza e xugosidade que unha carne que se produce en outras rexións de España, que son añojos, animales de 14, 16, 18 meses, non teñen. Que eu non teño nada en contra desa carne. A min particularmente me gustan as carnes vermellas, as carnes de vacún adulto tamén, me encantan. Os típicos asadores castellanos, non teño nada en contra ese tipo de carne. Pero cando o consumidor, cando a ama de casa busca esa carne, facer uns filetes volta a volta, unha carne que teña un guiso mismo, porque teña unha cociña rápida, que esa carne teña sabor, sin perder eses elementos de terneza e xugosidade, creo que aí, competitivamente, a nosa carne é superior á gran maioría das que hai en España e das que nos veñen importadas de Sudamérica ou de outros países. Hai algunha outras carnes da cornisa cantábrica que teñen un certo parecido coa nosa, porque tamén son animais que teñen un manexo parecido, unha alimentación parecida, que se sacrifican tamén a idades temperáns. Pero cando xa se fala de animales de 14, 16 meses, estamos falando de outro tipo de animales. Estamos falando de animales que ao mellor están próximos aos 350 kilos canal. Nós estamos falando de animales que a media da denominación é 215 kilos canal. É un animal moi distinto e a carne ten esas características que a outra non a pode ter porque o seu sistema productivo é distinto. Despois, con respecto ao porcentaxe que significamos en Galicia, este é un tema que non hai unhas estadísticas claras. Cada un dá a cifra que lle parece. Vamos a ver, hai que, moitas veces, cando se dan cifras sobre o que significa cada un en cada sitio, hai que tamén matizar sobre o que se está falando. Se falamos de carne en Galicia, a produción de carne en Galicia está en torno ás 80-85 mil toneladas. Anuales. Desas 80-85.000, non somos 18.000 en este momento. Entón, desas 80-85.000 toneladas que se producen en Galicia, teríamos que descontarlle varias cousas. Primeiro, hai carne que consta como de Galicia, porque os animais se matan en Galicia, non é industria galega, estadísticamente están aí, pero esos animales foron cebados fora de Galicia. Entón, eu eso non o considero carne de Galicia. Considero que sí, que se matou nun matadeiro galego, que leva o sello sanitario de ese matadoiro, pero eso non é carne galega, porque eu creo que influye moito os 9 ou 10 meses de cría do animal, máis comer o feito puntual de que se sacrifique nunha industria de aquí. Eso se fai por un interés comercial, eso durante moito tempo foi unha competencia desleal para a carne que se produce na nosa comunidade autónoma. Animales que se ceban en outras rexións, veñen sacrificarse aquí para salir con sello sanitario dun matadoiro galego e para despois a mellor venderse en Madrid ou en Barcelona, nas grandes ciudades, como carne de galega, que o único que ten de Galicia é o sello sanitario do matadoiro. Entón, eso para min habería que descontalo. Eu descontaría tamén desa cifra, desas 80-85 mil toneladas, descontaría a carne que se sacrifica para autoconsumo. Non porque non sea galega, que esa sí o é galega, pero é carne que ao sacrificarse para autoconsumo non está nos circuitos comerciales. Entón, é unha carne que se consume, pero ten un consumo, digamos, personalizado, co cual vamos reducindo a cifra. E despois, en terceiro lugar, hai un gran capítulo que si hai que quitar, que é as vacas de desvelle. Porque a vaca de desvelle, salvo algunha vaca moi ben engrasada e con a boa conformación que se lle poida aproveitar un bon lomo para un asador, a maior parte da carne de vacún maior ou vai para exportación, fundamentalmente Rusia e países árabes, ou vai para chacinería, porque é a industria de embutidos. O sea, ustedes mesmo poden ver, hai moi poucas carnicerías en Galicia onde se vende a carne de vaca, como moito a mellor de xuvenca, pero de vaca moi pouco. Entón, eso quere dicir que esa é unha carne que consta aí, pero unha carne que ten outro destino, que é a exportación ou o sacrificio industrial. Co cual, a miña hipótesis é que ternera gallega, sobre o que é carne de ternera, que chega aos circuitos comerciales, eu calculo que podemos estar en torno a un 50-60% da carne total que se comercializa en Galicia, con esas premisas, carne de ternera para consumo no fogar. Señor González, muchísimas gracias por esta exposición completísima acerca de ternera gallega. Le deseamos otro tanto de éxitos para el 2013, a ver si los datos van a ser igual de buenos ou mejores, non? Eu conformaríame con que os datos foran similares, é que os marxes
os marxes, os beneficios no sector creceran un pouco. Efectivamente, eu creo que eu conformaríame máis agora con eso. Agora pido unha melloría nos marxes comerciales para o sector. Sobre todo, se me permiten, e temos tempo, porque olvidábame deste tema, e iso que eu me enrollo ao mellor un pouco nas respostas, non? Pero me olvidaba dun tema que sí considero moi importante no vacún de carne, e aproveito xa esta oportunidade que me dan. O tema do vacún de carne para min ten unha importancia en Galicia excepcional, non quero con isto meterme co sector de leite, porque é un sector moi importante económicamente, pero o sector de vacún de carne ten unha importancia excepcional porque é un sector que está fundamentalmente ligado car zonas de montaña, car zonas do interior e car zonas que ahora mismo están en risco de despoboamento. Entonces, a montaña de Lugo, a montaña de Ourense, a principal actividade productiva é o vacún de carne. Entonces, o mantemento do vacún de carne, e que o vacún de carne sea unha actividade que que dé unha certa ganancia aos produtores, é fundamental para manter a actividade, pero ao mesmo tempo é fundamental para manter a poboación no rural e evitar o despoboamento. Entón, eu creo que a importancia social, desde o punto de vista demográfico, non sei ben como chamarlle, é fundamental do sector, porque aparecen nos nosos datos, non? O 77% das explotacións de ternera gallega están na provincia de Lugo. Por que? Porque fundamentalmente sempre a zona de valle e as mellores zonas foron de produción de leite e as zonas xeográficamente un pouco peores eran as nas que tiña preponderancia o vacún de carne. Entonces, moi ben, señor. Unha pregunta final, unha curiosidade. Os consumidores as prefiren rubias, como na de Marilyn Monroe? Bueno, os consumidores, aí vou, a que o consumidor ten que ser exixente a hora de comprar. E efectivamente hai veces... porque hai outras modalidades, que sempre se pide rubia galega, pero... Claro, é que hai veces que hai consumidores que si piden un produto e pregúntanche por unha raza en concreto. É lóxico, no viño tamén hai veces que o que quere albariño, e o que quere o viño de Mencía, pois quere viño de Mencía. Tamén hai veces que hai consumidores que dicen, bueno, pero aparte de ternera gallega ou ser suprema, das que maman, que están coa nai e todo eso, é de rubia. Bueno, pois en este momento tamén estamos en disposición de poder garantizar eso, porque fai ano e medio aproximadamente firmamos un convenio con a Cruga, coa Asociación de Criadores da Raza Rubia Galega, e agora mesmo estáse comercializando cunha marca que é Ternera Gallega Suprema, que son as que proveñen das explotacións tradicionais con vaca, xato, terra, e que ademais levan o apelido carne de rubia galega, o sea que sale ao mercado como Ternera Gallega Suprema, carne de rubia galega. Aí estamos garantizando dúas cousas, o sistema de produción e tamén a raza deses animais. As cifras son humildes, o ano pasado aproximadamente se comercializaron 1 millón de kilos, oscilamos alrededor duns 450, vamos camiño aos 500 canais todos os meses que se están comercializando co nome da marca, porque xa digo, hai ese consumidor que ademais pregunta polo tema racial e que, polo tanto, se lle podemos dar resposta, pois lo intentamos. Muy bien, seguro que sus ganaderos estarán encantados de la defensa que ha hecho usted del sector y de esa ternera gallega. Muchísimas gracias y muy buenas noches. Gracias. No se vayan ustedes porque hacemos una pequeña pausa de 2 minutitos y volvemos con el resto de la actualidad. Hasta ahora mismo.